organización que baixo o protesto de dar respostas ás solicitudes de reducción da xornada por coidado, na práctica supón unha vulneración do dereito á conciliación e do propio dereito de reducción da xornada para coidado de fillos e fillas. Nitroe non só obriga o seu persoal a acollerse a unha reducción de xornada coa merma salarial que isto supón para poder conciliar, senón que imposibilita unha concreción da xornada laboral flexible que impide o dereito das traballadoras e traballadores a poder decidir a concreción horaria da súa xornada. O caso de Citroën é un exemplo máis de moitas empresas, en este caso dunha multinacional, a que se lle enche boca vendendo políticas e medidas dirixidas á igualdade de oportunidades de mulleres e homes, dirixidas a garantir os dereitos de conciliación, cando na práctica o que están a facer é vulneralos, non directamente. Para nós é un exercicio de hipocresía, tanto por parte das empresas como por parte dos gobernos, donde non se ten mudado nada despois, insisto, das históricas movilizacións do 8 de marzo. Non? Para o feminismo de clase, para as mulleres que representamos a Confederación Intersindical Galega, para os compañeiros afiliados, para os delegados e as delegadas desta central sindical, é necesario visualizar moito máis alá desde do ámbito das empresas, non, esta loita, estas discriminacións, estas desigualdades e dunha vez por todas, non, decir, abonda xa de discriminacións por motivos de conciliación, abonda xa de discriminacións por razón de sexo, imos a levar sempre a fora a nosa loita, imos a combatela co toda a forza que representa a CIGA, non? Para nós, insisto, este é unha dos moitos conflitos, un dos moitos conflitos, unha das moitas movilizacións que imos a poñer en marcha durante as vindeiras datas e que imos ao terno tempo ata que realmente conquiramos os nosos dereitos, non?